O Chantada visita este domingo ás 4:30 da tarde o Ribadeo. Os de Carolo mídense a un conxunto que se atopa nos postos de descenso, polo que precisa os puntos. Os chantadinos, que por primeira vez na tempada acumulan 3 xornadas seguidas sen vencer, buscarán sacar algo positivo no primeiro dos 2 enfrontamentos seguidos que afronta a domicilio. O Taboada recibe o domingo na Medela ás 4 da tarde o Castro. Un partido que pode ser complicado xa que o equipo visitante está nos postos baixos da táboa, polo que os de Emilio non poden baixar a garda. A tempada xa empeza a segunda volta e todos os equipos loitarán para non descender. O Chantada B afronta o domingo ás 4 da tarde o derbi da xornada no Sangoñedo contra o Monterroso, no primeiro partido da segunda volta. Os de Quique Robles tratarán de resarcirse do varapau sufrido ante o Guntín e retoparse co triunfo. Non será nada sinxelo contra o equipo da Ulloa. O Escairón, que vai de segundo, recibe o Muralla A. En terceiro, o Atlético Chantada xoga o sábado ás 4:15 no Sangoñedo. Recibe o terceiro clasificado, o Arenas. Un partido moi importante para os de Miguel, que necesitan a vitoria para non descolgarse da parte alta e afrontar a segunda volta con tranquilidade aspirando ás primeiras prazas. O Xuvenil A recibe este sábado ás 6:15 da tarde no Sangoñedo o Coruxo, segundo clasificado. Os vigueses veñen de derrotar o ata agora intratable líder da categoría, o Porriño, mentres que os de Óscar Méndez perderon a pasada xornada ante Ourense. Polo tanto, o encontro será moi complicado para os chantadinos. O Xuvenil B recibe este sábado ás 10:15 da mañá o Velle, un dos equipos que, ao igual que os de Rodrigo, atópanse na zona media baixa da táboa. Os chantadinos, que veñen de sufrir unha dura derrota contra o Ribeiro por 7-0, tratarán de lavar a imaxe e vencer no primeiro partido do ano no Sangoñedo. Os cadetes mídense o domingo ás 11 da mañá ao Barco. Os de Juan chegan a este encontro igualado co seu rival no alto da táboa, se ben é certo que os chantadinos teñen un partido máis. Polo tanto, deberán vencer se queren apuntar as súas opcións de clasificarse como primeiros de grupo, aínda que cabe recordar que o posto da clasificación non dá ninguna vantaxa de cara á seguinte ronda. O feminino enfróntase o domingo ás 6 da tarde ao Pastoriza nunha nova xornada de Liga. En baloncesto, o CB Chantada alarga unha xornada máis o parón de Nadal, xa que nesta tócalle descanso.